confirmar a súa recuperación en resultados tras o triunfo en Logroño. Chuvia, vento e goles caracterizaron o comezo dun partido no que Arsenio Iglesias recibiu moitos apoios desde as bancadas. 4 homenaxeadas para comezar. As 4 socias máis antigas do clube que se inscribiron hai 50 anos. Os berros de apoio para Arsenio desde os primeiros compases. O primeiro tanto colleu a todos aínda en frío. O público estaba tomando abrigo e os xogadores collendo o sitio. E así o balón aos 50 segundos chegou a Nando. Os xogadores do Albacete reclamaron fora de xogo, pero nin tan siquiera houbo moitas protestas polo rápido que todo sucedera. O Deportivo estaba xa en vantase no marcador e todo sería máis doado. O centro de Fran desde a banda esquerda atopou a cabeza de Manjarín e posteriormente o cabezazo final de Nando. O Albacete este ano pasa por ser un equipo con poucos recursos, un deles dos que máis utiliza os rozamentos de falta de Salazar e as incorporacións a ataque de xogadores de defensa, como esta subida de Sotero. Óscar Alberto de Articia decidiu pisar a Nando nesta xogada. Sen embargo, García Aranda, preto de acción, non sinalou nada. O hoxe goleador deportivista tivo que retirarse en Padiola, aínda que logo continuaría sen consecuencia algunha. Todos querían tomar responsabilidades e un deles foi Fran, neste lanzamento de falta ás mans do gardameta Molina. As xogadas do Albacete que quería reaccionar eran pouco trenzadas, de rebote en rebote con chut final de Derticia. O balón quedou en posesión de Liaño. Outro dos especialistas do Albacete, o xogador cedido polo Barcelona, Óscar, tería esta oportunidade con lanzamento ás mans do gardameta do Deportivo. O brasileiro Bebeto quiso estar lonxe dos comentarios da semana sobre a súa marcha ao Botafogo. Tratou de estar sempre metido no partido. Insistiría o Albacete nas súas únicas aproximacións de estilo. A falta como recurso estilístico resultaba unha pobre bagaxe. Marou Silva tentou unha apertura de espacios para Manjarín. O dianteiro asturiano quiso un centro, un chut ou simplemente o pase. O caso é que Molina tería todas as de perder, pero a presencia de Claudio non resolvería en tanto. Nova falta, na que esta vez lanza Óscar por riba da portería de Liaño. Os equipos de Benito Floro sempre teñen como característica facer goles a balón parado. O Deportivo tiña a Manjarín, Claudio e Bebeto no campo. Este último está ansioso de goles e revaloriza o seu nivel no día a día. Pediu o pase de Manjarín e deste xeito avisou a Tomás das súas intencións. Case o puro estilo de Romario, conseguiu bater a Molina cun disparo forte e cruzado. Este é o 7º tanto do brasileiro no campeonato de Liga e o 2º consecutivo. O pase perfecto de Manjarín e como Bebeto consigue deste xeito o 2º tanto para o Deportivo no día de hoxe. Con 2-0 no marcador, os 33 minutos de partido, as cousas estaban moito máis fáciles para o cadro deportivista. Como nova arma de ataque para o Albacete estaban os contraataques. Esta vez será de novo de Articia, con esta aproximación do xogador do Marbella, Manolo, e o lanzamento final do argentino, que despexa córner Liaño. Arsenio tratou de non mollarse nos primeiros 45 minutos. Esta longa xogada de novo con incursión por banda esquerda. O pase para Bebeto e o centro sobre a posición de Claudio e Manjarín con remate final de Villarroya, que peta en Sotero nesa nova posibilidade de gol para o cadro local. Coa ausencia de Boro do equipo, hoxe poucas subidas de José Luis Rivero ao ataque. Unha delas, este cabezazo que chapa ben Molina. O pase de Manjarín esta vez será de novo para Nando, quen apurou demasiado a xogada e non puido facer o remate. Dese xeito, remataban os primeiros 45 minutos con ese apoio desas bancadas para Arsenio. A primeira xogada do segundo tempo fala do nivel de permisibilidade dos árbitros. José María García Aranda non ve falta sobre Fran nesta xogada. A protesta do capitán deportivista é castigada con cartón vermello directo. Segundo o que reflicte a acta arbitral, podese considerar como desconsideración, pero non como insulto,
a expulsión de Fran. El Deportivo quedaba sin capitán e tiña que planear un novo partido. Esta man de Fradera, tras o lanzamento de Mauro Silva, tampouco tivo consideración de penalti polo colexiado madrileño García Aranda. En troques da técnica, Salazar optou aquí pola potencia para conseguir o gol. Paco Liaño tomara boa nota das habilidades dos especialistas do cadro manchego. Benito Floro, con superioridade numérica no campo do seu equipo, quería solucionar a entrada do debutante, o ex-españolista Goyo Fonseca, e o juvenil Moriente serían os recambios de Derticia e Santi. Claudio, unha xornada máis no equipo titular, estivo un tanto desdebusado. Bebeto amosou máis habilidades que os rivais nos lanzamentos de falta e incluso provocou un moi sostido nas bancadas. Arsenio decidiu mover o banco, dando entrada a Alfredo por Claudio para oxigenar o medio campo. Cun Albacete falto entrega o partido parecía controlado, pero de novo a figura do árbitro foi decisiva. O rumbo do partido variaría coa asignación deste penalti por posible empurrón de Nando a Fonseca. Nunha primeira transformación marcou Salazar, pero o colexiado mandou repetir o lanzamento e de novo José Luis Salazar conseguiría o único tanto do cadro manchego. Variando por completo a trayectoria do lanzamento, conseguiu bater a Paco Liaño. Cando restaban 12 minutos para a conclusión do partido, esta falta de Tomás sobre Nando supuso o segundo cartón para o defensor albaceteño e a expulsión do mesmo. Tomás, por tanto, deixaba a igualdade numérica os dous equipos no campo. Un Manjarín moi loitador durante todo o partido faría toda esta xogada, pero Bebeto non conseguiría facer o remate. Bebeto incluso reclamou penalti nesta xogada, no que o árbitro, de novo moi preto da acción, non sinalou nada. Javier Manjarín abandonou o terreo de xogo a falta de 4 minutos, substituído por Adolfo Aldana. Benito Floro, que se marchou descontento de Riazor, pediu máis, pero os seus xogadores non atenderon das súas peticións. Antes do final, Javier Villarroya tería unha última oportunidade para incrementar a conta local. Ao final, 2 puntos en unha victoria que satisface a afición deportivista, que marchou contenta co seu equipo, pero non así coa actuación do colexiado José María García Aranda Encina. Hoy demasiado importante a cosas que atañen a mi persona, ¿me entiendes? Pero no, la gente ahí pues siempre tiene razón, hombre. O sea que vamos a dejar eso, ¿no? Muy agradecidos a todo el mundo y nada más, ¿eh? Vale, muchas gracias. Vamos a dejar eso, no esto, ¿eh? Yo tengo que esperar un poco más, pero... Sí. En muchas faltas donde no tuvo acierto, en penalti que no existió y después de manera cuando querías hablar con él estaba como si tuvimos suerte que no tuvo una metralleta, ¿no? Porque estaba enseguida amenazando con los cartones, ¿no? Y yo creo que un árbitro tiene que ganar el respeto de los jugadores con su actuación, no con esto que va a sacar tarjeta.